Fomentamos, proseguimos fomentando o emprendemento innovador nun dos sectores estratégicos para Galicia que siga a ser automoción. Aprobamos a posta en marcha do Business Factory Auto, un centro de referencia que impulsará 50 iniciativas do sector da automoción para os próximos 4 anos. A tal efecto, presentamos un orzamento de algo máis de 10 millóns de euros nos que a xunta aporta 80% do total do orzamento. O consorcio da Zona Franca, o clúster CEAGA e PSA Peugeot Citroën Group, xunto coa Xunta Galicia na participación do 80% por parte da Administración Autonómica, apostamos por aceleradoras de empresas que teñan como objetivo fundamental proxectos en materia de innovación do automóvil.